Boas tardes a todos e a todas. Damos comezo á sesión extraordinaria do Pleno da Corporación de xoves 31 de xullo de 2025. Pleno extraordinario a solicitude do Grupo Municipal do Partido Socialista. Por tanto, como de costume, tamén como falábamos anteriormente, estruturamos a sesión da seguinte maneira. Abrimos un turno inicial de intervencións, empezando polo grupo solicitante, para que defenda a solicitude, además así como todas as cuestións que estimo oportuno abordar na sesión e que foron incluídas na proposta remitida. Interveñen a continuación os grupos, damos, se hai solicitude, un segundo turno de intervencións aos grupos e a continuación votamos os acordos. Como falamos anteriormente, votaremos por separado os acordos que se propoñan. En todo caso, o grupo solicitante, ao remate da intervención primeira, dé a lectura aos diferentes acordos para que quede en constancia en acta e tamén que os grupos teñen coñecemento do que finalmente se propón. Por tanto, ten a palabra o grupo solicitante. Gracias, señor alcalde. Antes de nada, darvos a benvida a toda a corporación a este pleno extraordinario e agradecerlle en especial a presencia das familias de Rianxo e dos diferentes representantes de AMPAs que hoxe aquí nos acompañan. Convocamos fixemos a solicitud para convocar este pleno extraordinario para darlle visibilidade a todas esas situacións problemáticas que se veñen dando no noso Concello e que, ao largo destes últimos meses fomos constatando e buscando información ao respecto, e vemos que xa hai referencias de 2015, donde xa a AMPA de Ana María Diéguez reclamaba exactamente situacións similares ás que hoxe aquí traemos. Sería interesante en vindeiras ocasións e dada a premura que esta alcaldía tuera esa visión de convocar antes este pleno extraordinario para que realmente tomáramos un marxen suficiente para transmitirlle realmente á Consellería en tempo e forma estas demandas e non esperar agora a finais de xullo cando a Administración casi que se bloquea por diferentes motivos e entramos nun período un poquinho máis xusto para transmitir estas necesidades. De todas formas, agradecemos a convocatoria e a continuación pasamos a expoñer o que sería a orden do día. Por un lado, nos queríamos diferenciar dous puntos e así o transmitimos á alcaldía ahora para remarcar e diferenciar por un lado o ámbito educativo e por outro lado esa solicitud de información do servicio de atención temperá. Na primeira proposta, no que se refiere a instar a Consellería, que é o cometido principal desta convocatoria, deberíamos ter un acordo. Pois non vai. Son cousas do directo. Non me abre. Está como bloqueado. Un minuto, por favor. Non, xa cambiamos. Está aí, sí, perfecto. Sí, gracias, Ana. Bueno, como decía, o cometido principal da convocatoria deste pleno é instar a Consellería de Educación da Xunta de Galicia o cumprimento da normativa en materia de ratios e dotación de profesorado especializado nos centros educativos do Concello de Rianxo. Traemos aquí esta proposta para buscar o apoio unánime da Corporación Municipal e trasladarlle ese apoio ás familias de Rianxo no seu cometido de conseguir que realmente a educación aquí en Rianxo sea de calidade. A exposición de motivos desta proposta di o seguinte.
A educación inclusiva e de calidade é un dereito fundamental para todo o alumnado, especialmente para aquel que presenta necesidades educativas especiais e necesidades educativas de apoio educativo. Para garantir este dereito é imprescindible o cumprimento riguroso da normativa vixente en materia de ratios máximas de alumnado por aula e dotación axeitada de profesorado especializado, así como de persoal de apoio complementario que permita atender as particularidades de cada estudante de forma efectiva. A normativa actual establece límites máximos de alumnado por aula para garantir unha atención individualizada e de calidade, en concreto para os alumnos con necesidades educativas especiais e para necesidades específicas de apoio educativo. As ratios máximas por aulas deben ser máis baixas que as aulas ordinarias, co obxectivo de facilitar a intervención educativa necesaria. Ademais, exíxese a presencia continuada de profesorado especializado en pedagogía terapéutica e audición e linguaxe, así como o reforzo do persoal de apoio que permita unha atención interdisciplinar e adaptada. No noso municipio levamos dende 2015 denunciando o incumprimento destas ratios e a falta de dotación suficiente de profesorado e persoal de apoio, situacións que compromete o dereito do alumnado a unha educación inclusiva e equitativa. A situación afecta en maior ou en menor medida a todos os centros educativos de Rianxo, dende o CRA ata a educación secundaria, como é o instituto, onde as demandas técnicas dos equipos directivos e das AMPAs resaltan a necesidade de axustar as ratios para alumnado con necesidades educativas especiais e necesidades específicas de apoio educativo e incrementar a presenza de profesorado especializado. Este déficit estructural tradúcese en aulas cun número excesivo de estudantes con necesidades educativas, o que impide que o profesorado poida ofrecer unha atención personalizada e que se desenvolvan intervencións educativas adaptadas e eficaces. A carencia de profesorado de PT e AL, xunto coa falta de personal de apoio, orientación, etc., limita ademais o desenvolvemento de programas de intervención específicos e de actividades de reforzo, imprescindibles para o progreso do alumnado. O incumprimento das ratios e a insuficiencia de dotación de recursos humanos afecta non só ao benestar e progreso do alumnado con necesidades especiais, senón tamén á calidade global do sistema educativo, pois incrementa a carga de traballo do profesorado, reduce a eficacia das intervencións e compromete os principios de igualdade e inclusión que deben presidir a educación pública. Por todo isto, é necesario instar a Consellería de Educación a cumplir escrupulosamente a normativa, garantindo as ratios adecuadas e unha dotación suficiente e axeitada do profesorado especializado, PT e AL, e de personal de apoio nos centros educativos do Concello de Rianxo, atendendo ás necesidades reais que detectan os equipos directivos e as AMPAs, e facendo especial fincapé na súa aplicación efectiva para o curso escolar 25-26, co fin de garantir unha educación inclusiva, equitativa e de calidade para todo o alumnado. En base a isto, establecemos e propoñemos ao Pleno a aprobación do seguinte acordo. Un único punto que instar á Consellería de Educación da Xunta de Galicia o cumprimento da normativa vixente en materia de ratios de alumnado por aula nos centros educativos, que escolarizan alumnado con necesidades educativas especiais e necesidades específicas de apoio educativo, así como a dotación adecuada de profesorado especializado, pedagogía terapéutica, audición e linguaxe, e persoal de apoio conforme ás necesidades reais dos centros e aos informes dos equipos directivos e das AMPAs do Concello de Rianxo, con vixencia e aplicación inmediata para o curso 25-26. Moitísimas gracias. Como lle comentaba antes, de lectura ao conxunto das cuestións que quere plantear na sesión e tamén a lectura dos acordos para despois abrir o turno de intervencións. Gracias, señor alcalde. No segundo punto, como xa ven manifestando este grupo municipal ao longo destes últimos meses, mostramos un especial interés no servicio de atención temperá e, bueno, fomos facendo diversas solicitudes co ánimo de que ese servicio se fora implementando de forma correcta e entre elas, pois, algunha das solicitudes que hoxe aparecen reflexadas en esta convocatoria de pleno extraordinario. O que se solicita basicamente é información relativa ás ratios, que se aprobe ese regulamento, ainda que é verdad que a raíz da convocatoria deste pleno, pois a alcaldía dou un pequeno paso adiante e nos remiteu un borrador inicial, o cual este grupo
agradece e o compromiso firme de poder avanzar dunha forma segura e coordinada. Mais creemos que hai unha serie de deficiencias que creemos que debemos de poñer encima da mesa e así se lle trasladou en diversas ocasións. Necesitamos esa reunión coa empresa e a concelleira de Servicios Sociais para saber realmente cal é a situación do servicio. Necesitamos saber cales son as ratios que se están levando a cabo neses grupos de traballo. Necesitamos que se nos indique cal é o motivo do cese do servicio nos meses de verán, concretamente o mes de agosto, e non descoñecemos se parte de xullo. Vostedes nos remiten de forma continua ao Regulamento de Atención Temperá da Xunta de Galicia e aí é exactamente onde indica que ese servicio ten que permanecer de forma continua, salvo que o Concello de Rianxo aportara algún tipo de opción ás familias e, en todo caso, o servicio debía seguir activo. E necesitamos que nos informen sobre o proceso de licitación. Seguimos de forma intensa ese proceso que entendemos que xa debía de estar finalizado. Desconocemos a situación contractual da empresa a día de hoxe e desconocemos cal é a situación sobre o servicio a futuro, se se vai modificar o espacio, se se vai adaptar para conseguir realmente esa accesibilidade e ese entorno agradable para poder realizar as terapias. Co cual, en base a todo eso que fomos expoñendo, nos vemos un poquinho na tesitura de ter que incluir ese segundo punto en esta convocatoria, xa que non temos a resposta despois creemos que de máis de 8 meses de consultas. O que propoñemos na exposición de motivos, e o leo textualmente, o Servicio de Atención Temperá constitúe un piar fundamental no apoio ao desenvolvemento das nenas e dos nenos, que presentan necesidades de atención específica durante a primeira infancia. O Concello de Rianxo, como administración próxima á veciñanza, debe garantir que este servicio se preste con calidade, eficacia e en condicións adecuadas, tanto para as familias usuarias como para os profesionais que o levan a cabo. Recentemente, se nos presentou un regulamento para poder velar por bo funcionamento deste servicio co fin de mellorar a organización do mesmo. Porén, a súa implementación práctica sigue xerando incerteza en canto ao ámbito temporal. Rogamos que se aceleren ese tipo de situacións, como xa comentamos con anterioridade, para que o antes posible, e sendo un plazo prudencial setembro, poder dispoñer dese regulamento. Así mesmo, é preciso coñecer con detalle cales son as ratios actuais dos grupos de atención para garantir a celebración de reunións de seguimento de forma adecuada, incluir esas sesións de seguimento nunha comisión mixta que foi proposta por este grupo municipal, establecer unha folla de ruta clara a medio e longo plazo que evite improvisacións e deficiencias no funcionamento deste recurso esencial. Neste contexto, resulta imprescindible a constitución, como xa dixemos, dunha comisión de seguimento que permita abordar de maneira transparente e colaborativa todos estes aspectos. Vou facer un pequeno inciso aquí, onde vostedes nos remiten nesa aprobación inicial do regulamento a que xa aparece recollido e que esa comisión xa se vai a executar. Levamos 8 meses á espera desa reunión e o Partido Socialista xa anticipa que non vai a consentir que se faga simplemente unha comisión de seguimento. Especificamos de forma clara nas alegacións que queremos que esa comisión de seguimento poida ser libre e convocada por calquer grupo do partido que sea que forme parte deste pleno, que non sea convocada únicamente por a alcaldía. Por todo isto, o Grupo Municipal Socialista presenta para o seu debate a aprobación, se procede, do seguinte acordo. O acordo único, instar o Concello de Rianxo a constituir de forma inmediata unha comisión de seguimento do proceso de licitación do Servicio de Atención Temperá, co fin de informar de forma clara, transparente e inmediata sobre a situación contractual do servicio, velar pola implementación directa e efectiva do Regulamento do Servicio de Atención Temperá, resolver as cuestións plantexadas polo Grupo Municipal Socialista en relación con as ratios actuais dos grupos de atención, a celebración periódica de reunións de seguimento do servicio e a planificación estratégica do servicio a medio e longo prazo. Insistimos que para o Partido Socialista os servicios municipais deben de ser servicios de calidade e buscar desde o primer momento a mellora do mesmo. Levamos un ano do servicio e a día de hoxe seguimos no punto inicial, polo que lle rogamos teña en conta esta proposta, teña en conta a aprobación
dos acordos plenarios e os execute e os leva a cabo o antes posible. Moitísimas gracias. Cal é o acordo que se propón de lectura? O único punto era instar o Concello de Rianxo a constituir... O que estaba na solicitude, o que estaba na solicitude. Correcto. Esas dúas cousas conxuntamente. Había 3 puntos. Esas dúas cousas van conxuntamente. Había un segundo punto que era o do regulamento, que entendemos que cos avances que se propuxeron estas semanas non compete metelo na orden do día deste pleno extraordinario, e si manter o punto 1, que é o referente ao ámbito educativo, e manter o punto 2, que é o que acabamos de redactar. Moitísimas gracias. Moi ben. Moitas grazas. Ten a palabra ahora o BNG. Moitas grazas e moi boa tarde a todos e a todas. En respecto a esta proposta do Grupo Municipal do PSOE, en canto a motivación deste pleno extraordinario, como xa reiteramos e xa expuxemos noutras ocasións, dende este Grupo Municipal do BNG non concordamos co procedimento utilizado por este grupo para afrontar os dous asuntos que se traen hoxe aquí. Concordamos en que o Grupo de Goberno debe ser máis dilixente, máis áxil, dando espazo institucional aos problemas propostos polos distintos grupos da oposición. Pero á vez pensamos que o abuso de procedimentos extraordinarios pon no centro o procedimento en sí, no lugar da resolución dialogada e consensuada dos propios asuntos. Sen ir máis lonxe, dende este grupo municipal traemos ao pleno ordinario unha moción que trata un tema similar ao que se propón hoxe aquí, en canto á creación de unidades especiais no IES Félix Muriel. Polo tanto, pensamos que estas propostas poderían ser formuladas en forma de moción ou en forma de rojo nun pleno ordinario, xa que reiteramos o desacordo con esta reiteración de procedimentos extraordinarios que está a utilizar o Grupo Municipal do PSOE, tendo en conta, sobre todo, o incremento dos custos económicos que este pleno extraordinario supón. En canto aos asuntos, comezando pola primeira proposta, valoramos moi importante o que se está a plantexar, por suposto. En primeiro lugar, en relación coa disposición de recursos suficientes para atender todas as necesidades educativas dos centros, estamos plenamente de acordo e coincidimos en que a Consellería debería incrementar os seus esforzos moi especialmente nos asuntos que se apuntan. As carencias nos recursos educativos dos centros de Rianxo. En primeiro lugar, as ratios. A Consellería de Educación está a utilizar estratexias que procuran o aforro en persoal, no lugar dunha atención de calidade ao conxunto do alumnado. As ratios establecidas nos acordos sindicais distorsionanse gravemente con estratexias como non contabilizar o alumnado repetidor ou non considerar suficientemente as necesidades educativas das aulas que escolarizan alumnos e alumnas con necesidades educativas especiais. A consecuencia disto son aulas nas que a atención aos alumnos e ás alumnas é dificultosa. É máis dificultosa aínda a aqueles alumnos e alumnas con necesidades ou situacións educativas complicadas ou difíciles. Alumnos con diagnóstico de discapacidade, necesidades educativas especiais, necesidades de apoio específico ou xenérico. En canto á dotación de persoal e recursos para atender aos alumnos e alumnas con necesidades especiais, a solución pasa, efectivamente, por incrementar as dotacións de persoal nos centros tanto de educación infantil como primaria como secundaria. Incrementar as dotacións de persoal de pedagogía terapéutica, de audición e linguaxe e de orientación, igualmente. En canto á dotación de recursos extraordinarios, creemos que é moi interesante e moi importante a creación ou a implementación das unidades de educación especial. Hai situacións de afectación moderada ou grave que, ademais, require a dotación de recursos tecnolóxicos ou espaciais propios, se queremos ter adecuadamente atendidos a estes alumnos e alumnas dentro do propio ensino ordinario. Este, precisamente, é o sentido da nosa moción que traemos ao pleno ordinario.
polo que en ánimo de presentar unha proposta unificada co Grupo Municipal do PSOE, solicitamos que este elemento se inclúa na proposta, polo cal xa non sería necesaria presentar a nosa propia moción. Ademais, pensamos que tamén sería interesante que esta proposta fora respaldada con datos de necesidade de cada un dos centros educativos de Rianxo para dar un pouco máis de forza e máis contido á proposta. Eso en canto ao primeiro punto. En canto ao segundo punto, referente á atención ao servizo de atención temperá, tamén en anteriores ocasións, dende este grupo municipal, xa expuxemos, cando se tratou este asunto en anteriores ocasións, que pensamos que os servizos de atención temperá deberían estar incluídos dentro da rede pública de servizos educativos e sanitarios. Tamén xa expuxemos e xa manifestamos no seu momento que a solución proposta pola Xunta e a que se acolleron algúns consellos é unha fórmula que converte as necesidades de atención temperá en obxecto de negocio e beneficio, distorsionando así a atención correcta e adecuada destas necesidades. As necesidades de atención temperá deben ser atendidas para o seu diagnóstico polos servizos específicos de orientación educativa da Consellería de Educación, polos servizos sanitarios públicos, e para a súa atención educativa deberían ser atendidos dentro da rede pública dos propios centros educativos, dotando de persoal e de recursos suficientes estes servizos, por suposto. Polo tanto, non nos opoñemos á avaliación deste servizo de atención temperá do Consello, pero reiteramos que calquera que sexa a solución que se adopte, se esta se mantén fora das redes dos servizos públicos, ao noso parecer e ao noso entender será unha solución inadecuada. Moitas gracias. Moitas grazas. Ten a palabra o Partido Popular. Moitas gracias, señor alcalde. Boas tardes a todos os presentes. Dende o Grupo Popular somos conscientes destas demandas da AMPA, do cumprimento das ratios en canto a persoales, a profesores especializados e do reparto dos profesores por aula. Sempre hai problemáticas, sempre a principios de curso, sempre estamos insistindo nas relacións que temos arriba da administración de reforzar o profesorado e de cumprir as ratios. Somos intransigentes con eso. As ratios están establecidas por norma e deben ser cumpridas sobre todo en nos centros e sobre todo con estes rapaces que teñen necesidades educativas especiais e necesidades concretas que deben ser atendidas. Por eso vamos a apoiar esta demanda como xa fixemos en outras ocasións. Con respecto ao segundo punto, ao servizo de atención temperá, tamén vemos correcto que dende o Concello se den as aclaracións pertinentes e se mostren os datos que solicitan os grupos da oposición respecto aos servicios municipais que se ofrecen e tamén vamos a apoiar. Moitas gracias. Moitas grazas. Ten a palabra Rianxo en Común. Grazas, señor alcalde. Boas tardes a todos e a todas. Compartimos o sinalado pola voceira do BNG en canto á necesidade ou non dun pleno extraordinario que, como saben, supón un custo importante de medios e recursos, cando a continuación temos o pleno ordinario do mes de xullo e o que aquí estamos debatendo poderíase tratar simplemente unha hora máis tarde. Non só como goberno compartimos as demandas da comunidade educativa, senón que, ademais, se mo permiten, como mestra de educación primaria coa mención de atención á diversidade, gustaríame sinalar varios puntos. Ben é certo que nos últimos anos observouse un aumento no número de alumnado NEAE que responde a unha combinación de maior conciencia social, mellores diagnósticos, políticas de inclusión educativa e mellor acceso aos recursos.
Se ben este aumento reflexa avances importantes cara a unha educación máis inclusiva e equitativa, tamén plantea retos en termos de formación docente, adaptación curricular e disponibilidade de recursos educativos. Galicia destaca no ámbito estatal polo seu marco regulador en canto á inclusión educativa, pero á hora da realidade peca en canto a ofrecer unha educación de calidade para a totalidade do alumnado, sen ningún tipo de discriminación e na igualdade de oportunidades para o pleno desenvolvemento persoal de todo o alumnado. Tal e como se recolle na orde do 8 de setembro do 2021 pola que se desenvolve o decreto 229/2011 do 7 de decembro polo que se regula a atención á diversidade do alumnado dos centros docentes da Comunidade Autónoma de Galicia nas que se imparten as ensinanzas establecidas na Lei Orgánica 2/2006 do 3 de maio de Educación, enténdese por atención á diversidade o conxunto de medidas e accións deseñadas coa finalidade de adecuar a resposta educativa ás diferentes características, potencialidades, ritmos e preferencias de aprendizaxe, motivacións e intereses e situacións sociais e culturais de todo o alumnado. Polo tanto, un sistema educativo plenamente inclusivo e de calidade será aquel que garante a atención de cada alumna e de cada alumno segundo a súa realidade persoal e social, o que significa, entre outros aspectos, que as medidas organizativas, curriculares e a dotación dos recursos se adapten a cada alumna e a cada alumno que precise. A día de hoxe, a realidade diaria nas aulas dos nosos centros educativos é de todo menos plenamente inclusiva e de calidade. Desde fai tempo e desde os distintos sectores da comunidade educativa véñanse reclamando medidas que melloren o funcionamento do sistema educativo, así como as condicións laborais do persoal docente na nosa comunidade autónoma. Unha medida a cuestionar é precisamente a ratio tan elevada nas aulas dos centros educativos. Un acordo entre a Consellería de Cultura, Educación, Formación Profesional e Universidades da Xunta de Galicia e distintas organizacións sindicais no 2023 recolle o compromiso da redución das ratios das etapas de educación infantil e educación primaria de 25 a 20 alumnos por aula e na educación secundaria obrigatoria e bacharelato a 25 e 30 respectivamente. Débese poñer fincapé no feito de que cada alumno ou alumna con unha discapacidade recoñecida igual ou superior ao 33% ou cun grado 1 de dependencia acreditada ou cun trastorno grave de conducta acreditada compute a efectos desa ratio como 2, e que cada alumno ou alumna con unha discapacidade recoñecida igual ou superior ao 65% ou cun grado 2 ou 3 de dependencia acreditada compute a estes mesmos efectos de ratio como 3. E debe computar, ademais, a efectos de ratios o alumnado repetidor que non se tiña en conta ata o momento. Pero, como saben, a realidade é ben diferente. Ao longo do pasado curso do 2024-2025, a reducción destas ratios non se aplicou como se debería, ademais, non se contou correctamente o alumnado NEAE no cómputo como se acordou no seu día dobres e triples. Por outra parte, outra das problemáticas a ter en conta é a escaseza de profesorado especializado en pedagogía terapéutica e en audición e linguaxe, así como de orientación educativa. O catálogo de postos de traballo non se actualiza desde fai anos, polo que non se reflexa a realidade do incremento do alumnado con necesidades específicas de apoio educativo. Polo tanto, a pesar de que a Xunta anuncia un excedente de 700 profesionais de PTEL, a cobertura efectiva é moi insuficiente. Esta situación é coñecida, pero supoño que non se quere ver. Como saben, voltando á representación que aquí teño, Rianxo en Común apostou sempre polos servicios públicos e de calidade e así seguirá sendo. Os concelleiros e concelleiras que aquí representamos este grupo municipal sumámonos á loita da comunidade educativa polos dereitos que non se están cumprindo. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra de novo o Partido Socialista. Aproveite para acoller ou non a proposta que lle facían do BNG en relación á modificación do acordo primeiro. Grazas, señor alcalde. Lamentamos, a verdad, que no día de hoxe haxa ese tipo de
exposicións no pleno, tanto por parte da voceira do BNG como de Rianxo en Común, xa que non é o día hoxe de decir absolutamente nada do motivo da convocatoria, senón expoñer a defensa da veciñanza, das familias, das AMPAs. Debemos recordarlle á voceira do BNG que a convocatoria dos plenos extraordinarios é un dereito que temos calquer grupo da Corporación Municipal que dispoña dun cuarto do pleno. Este grupo o ten e vai facer uso dese dereito. Somos libres de poder facer as convocatorias para defender os dereitos de quen nos entendamos que debemos facelo, e neste caso, máis aínda, creo que é máis que justificado esta convocatoria. O que lamentamos, e se non nos escoitou no inicio da nosa exposición, o que lamentamos e que as familias deben de saber é que este pleno foi convocado ou a solicitud foi enviada á alcaldía o día 7 de xullo. Non depende deste grupo municipal a convocatoria do pleno o día 31. Quen o convoca é a alcaldía. E se a alcaldía, e aínda por encima, co agravante de que depois dispoñemos dun pleno ordinario e o poñen á 7, pois entenderás que a sorpresa é mayúscula para nós, porque, entre outras cousas, a convocatoria deste pleno extraordinario é para garantir que se pudera enviar a Consellería en tempo, forma e ter marxe temporal para poder facer algún tipo de movilización como se fixo o ano pasado. Esa era a proposta deste grupo municipal. E a traemos a pleno. Non é unha proposta partidista, nin o traemos a pleno para que haxa consenso municipal. Nós, o noso traballo de agrupación, xa o fixemos antes, e eses datos que ti reclamabas que os traíamos que ter, nós xa garantimos o compromiso que adquirimos cas AMPAs. E se lle trasladamos ao noso parlamentario e ao noso secretario provincial os datos para que siga a parte política. Pero hoxe o que nos compete aquí é referente á corporación municipal, buscar a unanimidade do pleno para apoiar as AMPAs do noso Concello, para apoiar as familias do noso Concello, non para reprender ao Partido Socialista por convocar un pleno extraordinario. En todo caso, e acertaba ben a dilixencia que tiña que ter esta corporación municipal, ou este grupo municipal, perdón, é que podías haber feito convocar un Consello Escolar municipal ao respecto. O último Consello Escolar municipal data do día 2 de xuño e a orde do día é a seguinte: dación de contas das actuacións efectuadas nos diferentes centros escolares, dación de conta das axudas municipais, servicio Rianxo Madruga, audiencia con Ágape, rogos e preguntas. Na finalización de curso entendemos que sería máis que apropiado expoñer este tipo de situacións, porque recordamos que dende o 2015 xa hai datos onde as AMPAs solicitaban este tipo de situacións. Entón, non nos reprender por algo que facemos en favor das familias, non nos reprender por un dereito que temos. Cada un fai a política como entende. O Partido Socialista non lle vai dicir ao BNG se ten que convocar ou non un pleno extraordinario ou unha comisión extraordinaria. En todo caso, se vostede considera que supón un gasto para o Concello, non acuda, non veña. Afórralle ese traballo ese gasto ao Concello. Moitísimas gracias. Vai incluir a proposta ou non? Quedaba por responder a pregunta para que daba a palabra. No, entendemos que ten corpo suficiente a moción do partido do Bloque Nacionalista Galego para ser defendida de forma única, e entendemos, ademais, que no caso de que se quixera incluir desde que se fixo a convocatoria do pleno é tempo máis que suficiente como para poder poñernos en contacto e incluíla, non chegar aquí e facer unha proposta sin consenso. Aproveitando este turno que me... Non lle din un turno, fixen unha pregunta. Xa interveu antes e xa interveu suficiente. Faltanos a defensa do Servicio de Atención Temperá. A Conselleira de Servicios Sociais expuxo fantásticamente a defensa da proposta de acordo no ámbito educativo. Fainos falta saber en que situación está o contrato do Servicio de Atención Temperá. Moitas gracias. Agora, como interveño eu para pechar, aproveito para dixerlle, bueno, como non vin palabras pedidas, non sabía que había intervencións pedidas. Non sei se alguén máis quer intervir. Entón, ten a palabra a BNG. Nada, simplemente comentar que non dubidamos no dereito que teñen a pedir estes plenos extraordinarios, mas o que estamos plantexando é que sexa adecuado ou necesario. Igualmente, nós estamos no noso dereito de avaliar as propostas que se fan desde os outros grupos e tamén estamos no noso dereito de avaliar os procederes dos resto de grupos. E igualmente estamos no noso dereito de acudir ou non ás convocatorias que se nos remiten para defender a nosa postura.
Moi ben, moitas grazas. Dicía que aproveitando para pechar os datos que solicita, tuvemos ocasión de revisalos fai apenas uns días en xunta de portavoces, teñen dende fai ademais uns días á súa disposición no portal de cargos electos un detallado informe da Secretaría deste Consello onde especifica o proceso de licitación que tivo lugar, como tamén vostede xa reconoceu, estáse traballando nese regulamento que trataremos de que teña a unanimidade que noutro momento non tivo. Estou seguro de que así será e haberá aí ocasión, ademais así se recolle na proposta, de incorporar cantas comisións de seguimento sean oportunas para maior conocemento de todos os membros desta corporación ou incluso da comunidade educativa, como tamén se trasladaba na proposta, para incluir nesas comisións non só os grupos deste pleno, sino tamén orientadores, orientadoras dos centros escolares e demais axentes involucrados, non? Por tanto, pasamos á votación deses dous puntos por separado. Nun primeiro punto que ten que ver con instar a Consellería, e nese segundo punto que ten que ver coa unidade de tensión temperá, como dixo o voceiro, sin incorporar a proposta que facía o BNG en relación ao primeiro. Por tanto, votos a favor do primeiro punto, queda aprobado por unanimidade, e votos a favor do segundo punto, queda aprobado por unanimidade tamén, e con isto rematamos o pleno.